Como resultado de todo isto, hai un cambio que vou pasar moi por riba na lingüística, un cambio importante. Vexan, a lingüística tradicional, a lingüística que se practicaba non hai moito tempo, se sigue practicando, por suposto, estaba separada en especialidades que tiñan que ver ou ben coa componente que se estudiaba, se é o son, fonética, fonoloxía, se son outras unidades de gramática, a perspectiva que se adopta, é a lingua nun momento determinado, ou é a lingua na súa historia, se se atende ou non primordialmente a adaptación, que é a antropoloxía, sociolingüística, tamén en conexión con outras especialidades, por exemplo, durante moitos anos, en moitas partes do mundo, o lingüista era tamén etnólogo, antropólogo, é dicir, tratábase de estudiar as linguas, pero tamén as culturas das comunidades correspondentes, planificación lingüística, ensino e aprendizaxe de linguas, etc. Pero, despois viña a lingüística aplicada, pero nun momento determinado empezan a aparecer as consecuencias da difusión das computadoras entre os científicos de todas as especialidades e tamén, claro está, entre os lingüistas. E como consecuencia dese proceso aparecen estas especialidades. A lingüística informática, que é a que recurre a medios informáticos para mellorar o noso coñecemento dos fenómenos lingüísticos. Recorden a definición de Dyson, é unha ferramenta nova, é un instrumento novo, volvo a isto dentro do momento. A lingüística computacional é algo máis, é máis ben unha rama, unha disciplina computacional que, en lugar de ocuparse de outros obxectos, ocupase das linguas. Aquí ven os traballos en traducción automática, os traballos en reconhecemento, os traballos en producción, en síntese, etc. E temos tamén, así que como ven, a lingüística está moi cambiada, hai unha tecnoloxía lingüística que tamén se chama enxeñería lingüística e que consiste en aplicar os coñecementos que derivan das ramas anteriores para fabricar produtos que sirvan para, por exemplo, un sistema de dictado automático. Porque eu escribo moi mal ou porque prefiro dictar. Bueno, colocarse diante dun micro, diante dunha computadora, decir algo nunha lingua humana, conseguir que a computadora vaya escribindo, eso que parece tan simple é un traballo terrible que ten moita teoría lingüística detrás. Non podemos pararnos nisso, naturalmente, por suposto, hai un coloquio despois, que se alguén está interesado nisto, podemos falar bien. Pensen en traducción automática, traducción automática que ten moi mala zona, pero hai cousas que se están facendo francamente. Teño aí preparada unha cita de David Crystal para que vexan que hai formas distintas de conseguir. Bueno, a donde nos leva isto? Pois levamos a que en moi pouco tempo a lingüística ten un aire totalmente distinto do que presentaba hai 20 ou 25 anos. Tan distinto que podemos falar, por suposto, dunha lingüística teórica, unha lingüística aplicada, pero temos que falar tamén de a utilización de computadoras en todos os campos propios da lingüística, ben para mellorar o noso coñecemento, ben para ser capaces de reunir máis datos en menos tempo. Permítanme que me pare un momento. Estes corpus dos que falei hai un pouco, nos que traballei todos estes anos, permiten que, entrando no sistema, nos podamos obter en 5 segundos todos os exemplos dunha determinada palabra ou dunha determinada expresión que aparece nun corpus que pode ter 200, 300 ou 600 millóns de formas. É dicir, alguén pasou o traballo de meter todo iso nunha máquina e de facer a aplicación que sirve esos resultados. Bueno, eso para os lingüistas que temos que traballar con datos é naturalmente algo, en fin, que cando eu empecé non podía nin soñar, nin soñar. Tiñamos que ler os nosos libros, facer as nosas fichas, a pesar das reencarnacións as que alude Maris Sabelo, o tempo é limitado, non temos tanto canto. Agora, todo iso, hai unha tendencia máis conhecida como a web como un corpus,
que se move na dirección seguinte. Non hai que pasar traballo construindo corpus, eu non estou de acordo con ele, non se pode perder tempo facendo corpus cando con calquera buscador comercial facemos a consulta, 5 ou 10 segundos despois obtemos a resposta de cantas veces, en que páxinas, en que contexto está a expresión que necesitamos, nun volume que son pois aproximadamente un billón con B de páxinas electrónicas públicas, indexadas, que temos neste. Bueno, por que é tan difícil todo isto? En parte hai que defender o traballo dos lingüistas, claro, é dicir, que se o puderan fazer as máquinas, pois, en fin, sobre todo para a época que vivimos, todos a la casa, non? Pero, verán, o problema é o de antes. Os falantes procesan, resolven todas estas cousas sin ningún problema, con toda a naturalidade. Nin se dan de conta. Nin se dan de conta de que están facendo un traballo. Verán, hai moita xente que mantén que o maior logro intelectual que fai un ser humano ao longo da súa vida é aprender a falar as linguas que teña na saída da infancia. As primeiras linguas. A primeira lingua se non ten máis que unha, as primeiras se ten máis que unha. Ese é o maior logro intelectual. O curioso é que eso faise en moi pouco tempo, sin dolor. Claro, non hai que quedar na casa facendo deberes, nin estudiando, nin facéndolo sin darnos de conta. E é unha actividade que facemos con toda a naturalidade durante todos os días da nosa vida, que non nos dá ningún traballo. Empezamos a ter unha idea do traballo que dá cando temos que escoitar ou tratar de falar en linguas que non coñecemos ben. Aí é onde empezamos a rozar, verdad? É dicir, isto, por que así, o que a mí me resulta tan natural, resulta que estes ingleses ou alemáns ou franceses son moi raros, e fan as cousas dunha forma que eu non acabo de entender. Bueno, pois aí teñen algúns factores que explican onde están estes problemas. Vean, para nós, falantes describintes, verdad? Un mundo no que estamos alfabetizados e estamos afeitos a ver as linguas na súa versatilidade. Por lo tanto, a idea de palabra gráfica para nós é unha idea moi evidente, entendemos as dificultades dos nosos pequenos cando nos seus primeiros anos xuntan palabras que deberían ser separadas, separan elementos de palabras que deberían fundir, etc. Pero, bueno, eso, por decir, o proceso de aprendizaxe solucionase mal que ben, a idea de palabra ou palabra gráfica é claro. Resulta que cando tratamos de explicarlle estas cousas a unha computadora, pois tropezamos coas que nós chamamos unidades multipalabra. A pesar de todo, non ten moito sentido que o tratemos como 4 palabras distintas, porque en realidad eso é unha unidade. O seu sentido, o procesamento sintáctico, a traducción, etc., non é primeiro A, despois pasar, etc. Bueno, aí hai unha dificultade porque temos unha evidente discordancia entre palabra a palabra e expresión. Temos contraccións, moitas en galego. Bueno, non son moito problema porque sempre podemos fazer unha lista delas. Pero en todo caso, hai que ter en conta e sobre todo hai que saber que eso producirá antes ou despois. Empezan a ser máis complicados os casos das homografías, é dicir, palabras distintas que teñen a mesma forma gráfica. Son distintas. Por exemplo, casas. Casas do verbo casar e casas substantivo. Evidentemente son dúas palabras distintas, pero como explicarlle isto a unha computadora? Porque hai unha aparición de casas que hai que procesar como un verbo, unha aparición de casas que hai que procesar como un sustantivo. Oh, que tontería! Estou seguro que están pensando que bobada, e vos é máis fácil, pero non hai que facer análisis morfológicos ni sintácticos. Sabémoslo nós, claro, como seres humanos que estamos moitos programados precisamente para isto, pero as máquinas non, as máquinas temos que programar nós.